encantada de estar aquí con vos, pero claro, en 10 ou 15 minutos que me dades, contar así unha especie de panorama xeral do que foi o 1 de maio resulta un pouco complicado. Entón vou facer unha panorámica prácticamente a vista de pasearo, non? Porque xa van 131 anos de celebración de 1 de maio, que se di pronto, non? Entón, ese día que se mestura entre os, sobre todo, os inicios, ¿no? Unha reivindicación de dereitos laborais, pero tamén un día de certa festa, de descanso para todo o mundo do traballo. Pois claro, comezou, pois eso, o primeiro que se celebra en 1890, ¿no? Un acordo que se toma na Segunda Internacional, ali en París, conmemorando o centenario da Revolución Francesa, esa reunión de representantes sindicais, pois toman dous acordos que van a ter moitísima trayectoria, ¿no? Que será, pois eso, a celebración de unha xornada reivindicativa e festiva, 8 de maio, perdón, o 1 de maio, e a reivindicación das 8 horas, ¿no? Esa división de en 3 tercios da xornada das 24 horas, de 8 de descanso, 8 de traballo, 8 de familia, de lecer. Claro, eso vai a ser a reivindicación básica de todos os 1 de maio ata que se consigan nos distintos países. En España tardará, porque ata 1919 non se consigue, ¿no? Entón, entre a presión que decía Roselio deses mártires de Chicago, ¿no? Esa presión que exerce sobre esa celebración da internacional, comeza esas celebracións. Pero claro, desde a primeira internacional, esa división tremenda entre anarquistas e socialistas ou comunistas en aquel momento, pois vai a dificultar extraordinariamente esas celebracións, non? Entón, nas localidades nas que unha das tendencias dominaba, pois a celebración se facía dunha maneira, as cidades nas que triunfaba outra se celebraba de outra ou non se celebraba, ou se provocaban choques entre as dúas tendencias, non? Entón, 1890 temos unha celebración en Madrid, temos unha celebración en Coruña, das primeiras, Ferrol tamén, non? Pero, por exemplo, estes dous exemplos destas dúas cidades poden marcar moi ben esa diferencia entre o dominio de unha tendencia sindical, como pode ser Ferrol socialista, e anarcosindicalista na Coruña. Entón, o poder que tiña nesta cidade, na Coruña, a Federación Local Obrera de tendencia anarcosindicalista provocou moitísimos problemas, sobre todo o intento de formar asociacións e de celebrar o 1 de maio, non? Entón, realmente, os socialistas na Coruña inicialmente non foron mártires de Chicago, pero a verdade é que os machacaron e lles costou moitísimo, non? Aí esta figura, en fin, que de alguna maneira me gustaría rendir homenaxes de Francisco Rodríguez, ¿no? Ou este Severino Chacón na Coruña, ou Verdes Montenegro e Bricios Serantes en Ourense, ou Enrique Heraclio Botana en Mitilbe en Vigo, ou Domingo Rodrigo en Cíderes en Lugo. Es decir, son realmente persoas que loitaron, en fin, con moitísimo, ¿no? Para conseguir que se celebrara, bueno, e posteriormente, evidentemente, para conseguir os dereitos, ¿no? Entón, todo este 1 de maio pasa por épocas, son moitos anos, máis de 100 anos, entón pasa por épocas diferentes. Hai momentos en que se pode celebrar na rúa, con certas libertades, ¿no? A 1890 sí, pero no 91 xa Cánovas di que de eso nada, que na rúa non se pode estar e, polo tanto, se prohíben. Entón, claro, as tendencias, os sindicatos socialistas, pois, siguen celebrando, Coruña a través da prensa se ve perfectamente, pero con outro tipo de celebracións. Non poden sair á rúa, pero sí que siguen celebrando, pois, con actos, con veladas, con funcións de teatro, disimulando mítins a través de excursións, non? Logo, entre o ano principios de século, en 1902, e ata a ditadura de Primo de Rivera, pois sí que son momentos de celebración e hai momentos pois moi significativos, non? Por exemplo, que estou recordando aquí na Coruña, perdonade que fale máis dela porque coñezo mellor, pero en 1906 foi un ano fundamental porque se reuniron aquí uns líderes que logo se quedarán, dos deles, Constancio Romeo, por exemplo, anarquista, pero vai a crear moita escola a través da Antorcha Galaica, ou pensade o que foi pois, o preludio do ano 17, de todos aqueles meses tan movidos que culminaron en agosto na folga revolucionaria, non?
ou que sei, o ano 18 en Vigo, que reúne ali pois nada menos a Botana e a Virxilia González. En fin, hai momentos así nas distintas cidades que por a conxunción de distintos personaxes ou por circunstancias especiais, por exemplo, que sei, a partir de 1916, pois o sindicalismo coruñés consigue arrancar gracias a Chacón, que consigue organizar sindicalmente pois gremios femeninos que, bueno, o 1º de maio non deixaban participar, moitas veces non as querían ni siquiera acompañando nas manifestacións da rúa, non? Entón, entre o ano 23 e 30, coa ditadura de Primo de Rivera, pois tamén dependía un pouco das autoridades, non? Esa dicta blanda, pois dependendo, pero bueno, en principio, a verdade foron anos tamén de certa clausura, de celebrar nos locais propios, nas casas do pobo, a manifestación pública, non. A explosión que significou a República, evidentemente, foron 5 anos felices para esta festividade, se declara festa oficial, non? Pero claro, eso dura pouco, porque realmente a partir do 37, pois todo se va, todo, en fin, todo se clausura, as casas do pobo, as incautacións, en fin, hoxe estaba na presentación dun libro precisamente sobre a represión do magisterio, non? Un libro de Narciso de Gabriel moi interesante, e ademais con unha celebración do 18 de xullo, la fiesta del trabajo, o sea, unha puñalada realmente, ¿no? Podemos decir, ¿no? Entón foron anos moi oscuros, moi difíciles, a verdade é que esa celebración quedou completamente, en fin, velada, e tenemos que esperar moito, tenemos que esperar aos finais dos anos 60, moi finais dos anos 60, principios dos 70, cando, bueno, pois algúns valentes arrancan outra vez e volven a recuperar as organizacións sindicais clandestinamente, xogándose, por exemplo, universitarios, xogándose moito porque podían, en fin, ter unos expedientes que lle impedisen rematar os estudios, en fin, moi complicado, non? E incluso xa nos anos primeiros da democracia, diríamos, recordade, por exemplo, anos 77. Anos 77 en Barcelona foi tremendo, foi unha manifestación duramente reprimida, non? No 78, bueno, pois a partir de aí xa podemos falar de outra época, son xa unha festividade oficial, bueno, e cando, pois efectivamente, pois, os 1º de maio se celebran prácticamente en todas as cidades, con maior ou menor participación, pero é unha festa na que podes sair á rúa con tranquilidade, non? E eso, ocupar as avenidas principais das cidades, que sin tráfico e protegidos pola Garda Civil e a Policía, que diferencia dos anos pasados, non? Entón, neste sentido, pois temos que felicitarnos, evidentemente, de todos estes logros, non? A crise do ano 8 marca un punto, non só no 1º de maio, sino pois, a nivel mundial, e probablemente esta pandemia, como decía desos tanto Roselio como Xaime, pois esta pandemia nos vai a marcar. Non sei como, pero nos vai a marcar. De feito, nos está marcando. Iremos a 1º de maio, pero estamos facendo un tipo de intervencións pois que non podíamos imaginar, xa non digo hai anos, digo simplemente uns meses, non? É dicir, a miña filla di, mamá, tes que poñer todo día porque isto está para quedarse, non? Probablemente, bueno, pues vamos a ter moitísimos cambios que relacionemos con este problema del COVID-19, non? Estas celebracións espero que podamos vernos nas rúas o próximo 1º de maio nas distintas cidades. E entón, bueno, estes 1º de maio sempre teñen unhas reivindicacións, digamos, xerais, non? Porque hai pois, problemas que siguen sendo, non digo eternos, pero en fin, que moitos deles están no fondo do problema laboral, do problema dos traballadores, non? Dicir, as xornadas son legais, pero ben sabemos como están explotados moitísimo, sobre todo xente nova, as reformas laborais, en vez de ser reformas, son contrarreformas, as pensións pois, permanentemente exixen unha reforma, unha revisión, os salarios mínimos exactamente igual, a recuperación dos servicios públicos, pois agora están moi tocados, estaban xa coa crise do 8, agora estarán moitísimo máis, a precariedade laboral pois sigue sendo un problema dificilmente resoluble, a brecha salarial, vale? É dicir, hai unha serie de temas que, por desgracia,
pois se manterán, non? E logo hai, pois, esos problemas máis concretos, máis locais, que poden ser dun momento determinado, ou poden ser dunha localidade determinada, eu que sei, pois a fábrica de tabacos ou a fábrica de armas aquí na Coruña, ou no sur, eu que sei, o tema de, cando foi, por exemplo, o tema de Pontesa, que, por certo, dá lugar a unha película moi interesante, Nación, non? En fin, que son temas que están aí, que hai que seguir pelexando, e o que é triste, eu o vexo en cada manifestación, se podo non son das asistentes fixas, pero me dá moita pena, en outras cidades creo que non, pero aquí na Coruña esa división, non? É dicir, de un sitio e por unha rúa imos os da UGT, por outro sitio e por outra rúa comisións, por outro sitio e por outra rúa a CIGA. Eso é moi triste, porque os problemas dos traballadores son comúns para todos, non? Esa falta de unidade pois, repercute negativamente. Sei que é difícil e que os líderes sindicais pois teñen, claro, puntos de vista que non coinciden, pero realmente para unha militante como podo seguir eu de a pé, resulta sempre unha xornada, por un lado, en fin, bonita no sentido de que estamos aí, seguimos pelexando, pero por outro lado sempre me queda esa sensación amarga, esa sensación triste da falta de unidade, non? E non sei, poderíamos falar moitísimo, porque son moitos anos, pero, bueno, dixeron que me limitara uns minutos e quero cumplir. Vale.